por continuar con a mañán, e xa vimos todos os aspectos fundamentais da accesibilidade, nos aspectos máis generais que nos presentou Susana, accesibilidade con Enrique, e agora vamos a tocar un tema que creo que tamén é moi importante, do que tamén falou Cristina, e como non Enrique, que as coleccións, accesible todo o que é a colección das bibliotecas para a discapacidade, para que os nosos usuarios podan acceder a información, a lectura, ao ocio ou a calquera cousa que nos teñamos e que podamos darlles. Para iso contamos con Cristina Amigueiras, que é unha especialista en coleccións e que seguramente que o vai facer moi ben. Cristina é licenciada en Xeografía e Historia e máster en Documentación Pedagóxica e Lectura e máis en Documentación Digital. Estivo traballando en la revista Educación e Biblioteca desde o ano 1998, está na rede de bibliotecas municipais da Coruña. Coordinou as bibliotecas escolares, estuvo tamén dirixindo un dos centros que ten a rede que Sagrada Familia, e agora mesmo está na biblioteca de Ágora. Nada, Cristina, van ver que tal vai as coleccións na biblioteca, esa palabra. E vai facer a ponencia que leva por título Ler como somos, inclusión e diferencia nas coleccións das bibliotecas. Vale. Moitas grazas, Consuelo, moitas grazas a todos por estar aquí. Bueno, a ver se podemos entre todos aprender algunha cousa. Eu sí que quería dicir que eu non son ningunha especialista nin en discapacidade, nin en fondos inclusivos, nin en accesibilidade na biblioteca. Facemos o que podemos, seguramente como todas vos. O que sí que me gustaría era quitar un pouco de ferro o traballo que temos por diante, ver cales son os desafíos que temos, ver cales son os apoios, as axudas coas que contamos, ver cales son os usuarios aos que non estamos a chegar, de algún xeito tirar para adiante da mellor maneira posible. Este é o título da charla. Quería comentar que, claro, nas bibliotecas non somos nin por formación, nin por trayectoria habitualmente especialistas en todo o que ten que ver co acceso á lectura e á comprensión da lectura. Non investigamos en relación a como len as persoas, que dificultades teñen, pero sí que sempre estamos moi preocupados de como achegar, como desenvolver o hábito lector dende a infancia até a vida adulta. Facémolo de moi diferentes formas, mediante as coleccións, cun diseño dos espazos e do mobiliario moi diverso, moi versátil, moi funcional, facendo actividades que permitan que todas as persoas poidan ter a posibilidade de achegarse á biblioteca. Ben, o que pasa é que a pregunta é, realmente todas as persoas se achegan á biblioteca? Bueno. Vale. Isto é máis ou menos do que vou falar, perdón. Por un lado, sobre a lectura, a comprensión lectora e os factores que inciden no fracaso da comprensión. Isto porque, claro, se non temos en conta que factores están implicados no que ten que ver coa lectura, dificilmente imos poñer a atención naquelas cousas que debemos solventar. Os colectivos que teñen problemas co acceso á lectura, os recursos que poden axudar a estes diferentes colectivos no que ten que ver coa lectura e a comprensión da lectura, é unha pequena parte de conclusións e, bueno, se hai preguntas, pois de preguntas. Bueno, Consuelo, cando me chamou, eu lle dixen isto mismo que acabo de dicir. Mira, Consuelo, é que eu non son especialista en fondos inclusivos. E dixeme xa, pero bueno, na biblioteca agora, pois iniciastedes aí un percorrido xa de traballo que pode ser que
poda servir a outras bibliotecas que tamén queren comenzar. Eu podo contarvos que sí, efectivamente, nos plantexamos na biblioteca hai xa 4 anos que queríamos chegar a todo tipo de persoas, porque as persoas que teñen dificultades de lectura non veñen á biblioteca, eso é bastante evidente. Veñen dunha tradición de non accesibilidade tan longa que hai que facer uns esforzos moi especiais para que realmente poidan vir. E, ademais, as bibliotecas temos libros. Ás veces, se non difundimos os materiais adaptados, pois as persoas que teñen dificultades de lectura pois non veñen á biblioteca, porque como na biblioteca hai libros e eles teñen dificultades coa lectura, pois para que van vir á biblioteca? E, ademais, hai unha concepción que aínda se mantén en moitas ocasións de que a biblioteca é ese templo de saber, bueno, aínda que os bibliotecarios loitamos moitísimo para que esa concepción da biblioteca desapareza, pero a realidade é que non desapareceu. É que en moitas ocasións, pois, ese estigma que levamos permanece. Entón, as persoas con discapacidades non se achegan á biblioteca por moitas razóns diferentes, como vemos. Por iso, nos fixémonos moitas preguntas. Como comezamos? Non sei se coñecedes un documento da IFLA que fala da alfabetización en bibliotecas. Ese documento fai as mesmas preguntas que nos fixemos cando quixemos poñer en marcha algún servizo que atender as persoas que teñen dificultades coa lectura. Bueno, identifiqueime cando li neste libro de Alberto Manguel con este... Lese ben? Que Robinson Crusoe non é un lector ideal, lee la Biblia para hallar respuestas, un lector ideal lee para encontrar preguntas. Facernos preguntas constantemente: quen ven a biblioteca, quen son os nosos aliados, como lee a xente, que dificultades teñen, nos adaptamos a esas dificultades, como suplimos todos eses problemas, son as preguntas que nos fixemos. Que é ler? Bueno, pois, a ver, se así unha resposta rápida, pois ler é decodificar as palabras, vale? Pero sobre todo ler é comprender un texto. E a comprensión dun texto é o produto dun proceso regulado polo lector. E isto é moi importante, sobre todo cando pensamos en moitas actividades de animación á lectura, de promoción da lectura, que parten da idea dunha transmisión de información dende o que conta o conto o neno, por exemplo, non? Que pensa que polo simple feito de ler un conto o neno recibe a información, recibe ese, por exemplo, libros sobre a amizade, libros sobre a violencia de xénero, sobre o bullying, etc. E parece que únicamente por ler, por transmitir un conto, os nenos se les van interiorizar inmediatamente o tema. Efectivamente non é así, porque no proceso lector salta inmediatamente a interacción que o lector realiza co texto. E que é necesario para comprender un texto? Pois a comprensión require, por suposto, recoñecer as palabras, claro, sen isto non podemos pasar ao seguinte nivel, diferenciar as ideas que están contidas nas frases e nos parágrafos, ver que esas frases están conectadas entre sí, ver cales son as ideas importantes e cales son as secundarias e analizar a organización formal ou superestrutura dos textos. Isto quere dicir que temos que saber cal é o estilo do texto. Todos os textos non son iguais, como ben sabedes. Hai textos informativos, hai textos que para seguir unhas instruccións determinadas, está a narrativa, os poemas, etc., os prospectos das medicinas, etc. E tamén temos que saber cal é o que o autor nos quere transmitir. Según PISA, a competencia lectora, fixadevos a dificultade que ten, é a capacidade de comprender, utilizar
e analizar textos escritos para acadar os obxectivos do lector, desenvolver os seus coñecementos e posibilidades e participar na sociedade. Dende a mera decodificación de saber que esa palabra que significa ata chegar a participar na sociedade, que é todo ese proceso que se dá, por que falla e que podemos facer como bibliotecarios e como sociedade. Esta diapositiva e outras dous saqueinas dunha presentación que fixo Hilario Hernández aí no ano 2011 en unhas xornadas que se celebraron en Barcelona en relación á lectura fácil. Bueno, hai algunha cousiña cambiada, pero bueno, en definitiva, el indicaba tamén as mesmas cousas que indica IFLA cando redacta as pautas para que os bibliotecarios saibamos que tipo de servizos, que tipo de formatos, que tipo de cousas podemos facer para que as persoas que teñen problemas co acceso á lectura poidan facer uso da lectura. Primeiro e fundamental o nivel educativo acadado, a discapacidade, as persoas inmigrantes, pero tamén hai outros factores como a idade, o lugar de residencia, os ingresos económicos ou o xénero. O nivel educativo é tan importante que hai estudios que din, en plena inclusión ten algún, pero despois localicei algún outro, que di que as persoas que teñen discapacidade intelectual poden ter unha comprensión moi parecida ás de algúns adultos universitarios, pero que non é un factor predictivo do nivel de comprensión lectora a discapacidade, senón o nivel de estudos acadado. Co cal quere dicir que canto máis estudamos, canto máis nivel temos de estudios, mellor posibilidade temos de alcanzar unha boa comprensión da lectura. E, ademais, temos máis desafíos como bibliotecarios. Estamos a falar tamén do que ten que ver coas alfabetizacións múltiples. Eu non me meto aquí, pero queda aí. Aí arriba queda o enlace, como vai quedar a presentación, queda o enlace co Centro de Innovación e Investigación Educativa, no que nos fala as escolas, pero tamén as bibliotecas do que son as alfabetizacións múltiples. As bibliotecas escolares xa están a traballar co tema das alfabetizacións múltiples. Eu creo que como bibliotecarios temos que traballar nesto tamén. E a lectura e a escrita son a base de calquera de estas outras alfabetizacións que están pendentes en moitos casos nas bibliotecas públicas. Esta é outra desas diapositivas das que vos falaba antes, que son os colectivos que teñen dificultades coa lectura, porque eu non vou falar únicamente de discapacidade, eu vou falar de todas as persoas que teñen dificultades no acceso na comprensión da lectura. E aquí cabemos prácticamente todos. Están, por unha parte, as persoas que teñen dislexia, as persoas xordas, o analfabetismo, as persoas cegas, analfabetismo, podemos pensar que nunha sociedade como este xa non hai persoas analfabetas. Pois nós traballamos con persoas analfabetas e, ademais, bastantes persoas analfabetas. As persoas con afasia, todo o espectro autista pode estar aquí tamén, os inmigrantes recentes, como veíamos antes, o abandono escolar temperá, a discapacidade intelectual, as persoas maiores ou deterioro cognitivo. Como vedes, ábresenos un abanico amplísimo de persoas susceptibles de recibir apoios na biblioteca en relación á lectura. Imos ver algunhas cifras, porque, claro, hai que aterrar, hai que ver que temos moitos problemas quero dicir problemas, temos moitos desafíos, pero hai que tomar conciencia deles. Eu creo que unha xornada como esta é importante, non? Nese sentido. Estas son as cifras de educación en España. Está actualizado a setembro de 2019. Veredes aí cal é a porcentaxe máis elevada de persoas en España cunha formación inferior á segunda etapa de educación secundaria.
claro, é a maioritaria no noso país. E cando falamos dunha baixa alfabetización, non é únicamente un tema educativo, é que unha baixa alfabetización ten implicacións sociais, culturais, económicas. As persoas cunha baixa alfabetización teñen peores empregos, e os peores empregos están peor remunerados. Co cal, a exclusión vaise incrementando dun xeito ou doutro, non? Que di sobre as competencias en adultos? En comprensión lectora estamos no nivel 2. Imos quedar con isto, vale? No nivel 2, en xeral, os adultos españois. E que pasa? Neste nivel, como isto tamén hai que ver de que xeito influe, presenta problemas para entender textos densos, por exemplo, os prospectos dun medicamento, e manexar textos digitais. En matemáticas, que acadamos o mesmo nivel, o sea, o 2 de 5, vale? Por exemplo, non sabemos facer as contas cando temos un prospecto do supermercado e queremos ver unha oferta de 3x2 ou unha estatística sinxela ou analizar o recibo da luz. Bueno, isto xa nin con 5. Hai informes que tamén nos que nos podemos apoiar para ver de que xeito estamos a faltar de atender a persoas que non veñen á biblioteca. O informe Olivenza publicase anualmente, fixadevos na cifra, o 9% da poboación está afectada de algunha discapacidade. Estes son os datos da discapacidade en Galicia para o ano 2018. Non vou parar como tedes a presentación, pero, bueno, discapacidade intelectual, máis de 39.000 persoas, despois as demás son físicas, auditivas e visuais. E tamén queda aí o enlace para como actualízase permanentemente para que poidades consultar se aseo queredes. No que ten que ver co espectro autista, non hai, aínda que, bueno, está moi vaise afinando o dato, o diagnóstico, pero non hai un dato moi exacto. Entón, estos son datos da Confederación de Autismo de España que di que hai unha incidencia por cada 100 nacementos. No caso en Estados Unidos hai outros estudios que din que de cada 88 nacementos hai unha persoa afectada de autismo. Pero que ademais hai unha relación entre idade e discapacidade. Aquí vedes que ao redor dos 60 anos hai un 10% de discapacidade, pero a medida que imos cumprindo anos, pois a discapacidade incrementase, pero dun xeito bastante alarmante, non? Tamén na dislexia está, cuantificada que entre un 9 e un 12% da poboación padece de algunha clase de dislexia e deles entre o 2 e o 4% está afectada seriamente. Ben, bueno, a ver, son moitos datos, xa sei, pero é para tomar conciencia do enorme volume de persoas que poden estar afectadas, non? Cales son as características das dificultades de comprensión lectora? Unha lectura lenta ou moi lenta na decodificación, moita atención na lectura palabra a palabra, polo que lles costa entender o sentido do texto, unha baixa comprensión do sentido xeral, hai dificultades do vocabulario, dificultades coa memoria a curto prazo, son necesarios os apoios visuais, e necesidade de repetir a lectura das palabras, frases ou parágrafos e pérdense dentro da páxina. A ver, se pensamos, cando un neno ou unha nena están preparados para aprender a ler? Normalmente a lectura dase sobre os 6 anos. Lembrades ese refrán que di o ano andar, o Deus falar. É así, non? Pero para que un neno poida chegar a andar, teñen que darse previamente unha serie de fitos. Por exemplo, que tense que voltear, non? O corpo xira, despois hai un arrastre, despois hai un gateo, etc. Todos eses fitos son imprescindibles para que o neno finalmente chegue a andar. O tema da psicomotricidade, por lo tanto, é moi importante, pero tamén é moi importante o que ten que ver coa aprendizaxe da lingua.
un neno cando aprende a lectura manexa máis ou menos, ou debería, unhas 1000 palabras. Debe tamén manexar os 3 tempos verbais básicos, o pasado, o presente e o futuro. E ademais, ten que ter unha lateralidade correcta, senón non vai ser capaz de darse a posibilidade de interiorizar a información. A medida que aprendemos, que manexamos a linguaxe, as estructuras cerebrais vanse reforzando. E por iso as persoas xordas teñen moitas dificultades coa lectura, porque carecen da lingua na que os textos están. Claro, non teñen dificultades se foron educados ou se foron, dende o principio, utilizaron a lingua de signos, teñen menos dificultades, porque o importante é ter unha lingua de comunicación. Pero, claro, os textos, se non están adaptados, están na linguaxe oral e pérdense moitísimo, pois como outras moitas persoas con discapacidade. O termo de diferenzas no que ten de dificultades lectoras é moi difícil de definir porque é un termo moi amplio, cunha gran diversidade de condicións. Pero o que sí é que hai é que as persoas con, por exemplo, con discapacidade teñen un nivel de comprensión lectora baixo, pero uns intereses que se corresponden pois coa súa idade, co mundo no que viven e coas cousas que lle rodean. Ese axuste é difícil en moitos casos que se dea. Entón, que recurrimos? Pois ao mellor a libros infantís que, bueno, axustanse ben a su nivel de comprensión, pero non aos seus intereses. Porque eles, pois, un adolescente, sexa ou non con discapacidade, ten uns intereses diferentes dos que pode ter un neno, non? Ben, parece que hemos posto moitas cousas en riba da mesa, non? E, bueno, que facemos agora, non? Que podemos facer hacia onde nos diriximos, non? Claro, cando nos comezamos tamén, preguntámonos, é posible identificar e intentar facer fronte ás necesidades en materia de lectura, claro, dos diferentes públicos obxectivo? Isto é posible? Supoño que vos tamén poderedes facervos esta pregunta, non? E podemos, dende as institucións, escolas, familias e bibliotecas, buscar as condicións necesarias para que todas as persoas teñan acceso aos materiais de lectura, melloren as súas competencias e coñezan a lectura por prazer? Claro, todo isto é porque nós somos militantes da lectura. Eu parto desa convicción, non? Os bibliotecarios somos militantes da lectura. Creemos que a lectura ten moitos beneficios para as persoas. Porque, bueno, xa sabemos, casi como que non me meto nesto, non? Pero pensamos que nos dá acceso á información, a tempos de soidade, a tempos tamén compartidos, permítenos crear itinerarios compartidos con outras persoas, permite que poidamos mellorar, comprender e mellorar a nosa visión do mundo, etcétera, etcétera, etcétera. Entón, non se trata de que todos cheguen á lectura por prazer. Non imos conseguir, pero nin con as persoas que teñen dificultades de acceso á lectura, ni con as que non. Non se trata de conseguir que o 100% chegue a coñecer a lectura por prazer. Eu creo que hai que baixar o nivel de autoexigencia que temos os bibliotecarios, pero o que sí é que a nosa labor é que todos teñan esa oportunidade. Non podemos baixar aí o nivel de exigencia, non? A oportunidade a teñen que ter. Se despois elixen outra cousa, é cosa deles. Pero pola nosa parte temos que dar esa oportunidade. Algúnas axudas, os documentos da IFLA, a legislación, como xa vimos antes, as institucións en xeral, porque claro, a discapacidade existe ou se agrava cando os apoios non se dan ou se dan de forma deficiente. Pero es que as institucións públicas son as que teñen a obriga de que, como ben dicía antes Enrique, de que
de que a legislación se cumpla. E se hai legislación hai que cumplila. A ver, eu vou dicir que na nosa biblioteca a legislación cúmprese en algunhas cousas, noutras pois temos moito que mellorar. É fundamental. No ano 2003, as bibliotecas de Coruña creamos un centro de interese para a comunidade xorda. Publicamos un dossier, unha compañeira, Elena Pernas, máis eu, que se chamaba Biblioteca e Comunidade Sorda. Comunidade Sorda. E dentro de ese dossier había un artículo que se llamaba A más de 340 metros por segundo, la biblioteca rompe la barrera del sonido. Una red tejida con los hilos de la cooperación y la complicidad de voluntades. Y esto desde entonces ha sido como una seña de identidad en mi caso, de mi trabajo diario. Es decir, yo no tengo el conocimiento que puede tener una entidad que trabaja diariamente y en la que trabajan diariamente, se forman o se están capacitando personas pues, que tienen una discapacidad o que tienen unas características neurológicas determinadas. Yo no tengo este conocimiento. Y por tanto, como no lo tengo que recurrir a ellas, en primer lugar, para que me ayuden y para que me digan exactamente qué tipo de necesidades tienen como entidad y como persona. Y si no lo hago así, no lo voy a hacer bien. Por lo tanto, yo sí que os animaría, si queréis crear algo en relación a todas estas cosas de las que estamos aquí hablando, lo primerísimo es mirar a nuestro alrededor. Cambiado castelán, ¿no? Perdón. Non me di nin conta. Mirar ao noso alrededor e ver quen está a traballar. Pois se é unha asociación de síndrome de Down, unha entidade de persoas xordas, o que sexa, dame igual. E ir allí e preguntar. Que necesidade tedes? Nos queremos, pero fáltanos formación, información, seguramente moitas outras cousas que nin siquiera sabemos. Entón, que facemos? Este traballo en rede, ao final, ti conectas coa entidade de persoas xordas, coa entidade de persoas con síndrome de Down, coa entidade de persoas con autismo, como fixemos nós, que contactamos con todos eles, non? Coas persoas con hiperactividade, e cada un deles vai enviando as súas necesidades, non? Por exemplo, pois a entidade ANIDA, que é unha entidade para nenos e nenas con discapacidade, pediu unha aula na biblioteca. Bueno, pois deixamos un aula na biblioteca, un aula para 20 persoas, que está xusto ao lado do despacho onde eu traballo. Era absolutamente insoportable, porque, claro, eran adolescentes metidos nun aula que facían xogos de psicomotricidade. Entón, claro, non nos pudimos entender, non houve entendemento. Entón, bueno, deixaron de vir. Pero hai outras cousas que sí que comezamos, a ver se me dá tempo a contarvos. Ben, unha das actividades, un dos servizos que temos na biblioteca ten que ver cos inmigrantes recentes. Trouxen este dato, tamén é de setembro deste ano, dos inmigrantes recentes en Galicia. Constitúen un 3,7% da poboación. No ano 2018, despois de moitos anos, despois do ano 7, baixaron moito o número de persoas que entraron en Galicia, novos inmigrantes, non? Pero o ano 2018 houve un repunte e chegaron un montón. Ben, é verdade que unha cuarta parte deles son de procedencia venezolana, entón non teñen problema coa lingua do mesmo xeito que poden ter persoas de outras orixes, non? E que utilizamos con eles? Pois materiais de lectoescritura, que seguramente, a ver, unha das intencións que eu tiña aquí era de comentarvos unha cousa que me parece interesante. Bueno, igual non lo é, pero bueno. É que moitas das cousas que sirven para as persoas que teñen problemas de comprensión da lectura,
xa as temos na biblioteca. Únicamente temos que cambiar a nosa mirada e pensar que seguramente sí que podan servir para outras persoas, que moitas veces, porque nós, como a vos, teremos moitos problemas de recursos, de canto podemos dedicar a isto ou a outro. E se podemos facer unha compra un pouquiño grande de libros de lectura fácil ou de libros adaptados ou de letra grande, de lectura, do que sexa. Pero é que ás veces do que se trata é de ver que temos na biblioteca e que pode servir. Cambiar a nosa mirada, vale? E adaptarnos a estas necesidades. Os imaginarios, non sei, supoño que sabedes o que son os imaginarios, son estes libros que teñen unha imaxe, é mellor que sexa de fotografía, porque é máis facilmente identificable, van por campos semánticos, entón ti ves o baño, e aí aparecen todas as cousas que están relacionadas co baño, non? Pois non sei, dende o inodoro, o lavabo, o que sexa, non? A cociña, e veñen todos os obxetos da cociña. Imaxe, palabra, nome, a imaxe que o identifica. Esos serían os imaginarios. Normalmente se utilizaban tamén para aprendizaxe da lectoescritura ou para os nenos moi pequenos. Normalmente nas bibliotecas tamén están na parte de dicionarios para nenos. E despois os libros de imaxes. Os libros de imaxes, por qué? Porque permiten unha aproximación moi libre aos textos e permiten unha construcción moi persoal da historia que o libro nos está a transmitir. Bueno, estes son o grupo que temos agora mesmo, que están nas clases de alfabetización nas que veñen todos os días. Fixadevos no índice de envellecemento que temos en España, en Galicia, que non somos os primeiros, somos os segundos, os primeiros a comunidade de Asturias, pero o índice de envellecemento o que nos di é que por cada 100 persoas menores de 15 anos, en Galicia temos casi o dobre. Que, bueno, pois sí. Que quere dicir isto? Pois xa vimos a diapositiva anterior, non? Que a medida que cumprimos anos, pois todas estas cousas que imos aprendendo na infancia e que vamos sumando para aprender a ler, despois as vamos restando. Entón, perdemos xa non, o oído non funciona ben, a vista tampouco, temos problemas motores, o deterioro cognitivo comeza, etc. Entón, hai unha regresión que require uns apoios especiais no que ten que ver coa lectura. Temos un club de lectura en voz alta, que comeza, claro, comezou con textos moi sinxelos, con artigos de periódico, con lectura grande, lendo sempre, en todo caso, na propia biblioteca, conducidos por unha mestra. Todos estes servizos dos que estou a falar son feitos por voluntarias, persoas voluntarias, vale? E que lee con estas persoas en voz alta. Comenzaron, xa digo, con textos breves e agora xa poden ler un libro o trimestre. Todos estos serían soportes que se poden utilizar nesta actividade de lectura en voz alta. Non require, neste caso, ningunha inversión. Non houbo que comprar nin fondo, nin ninguna outra cousa. E os libros cada vez son de dificultade crecente. Tamén atendemos a un centro de día, traballamos con varios centros, pero trátase dun centro de día, que son persoas que teñen deterioro cognitivo. O que non hai en ningún caso nas nosas actividades non hai condescendencia, non hai paternalismo, non hai nada relacionado con todo iso. Nos creemos que todas as persoas teñen moitas cousas que aportar. E de feito é así. A lectura en voz alta desperta moitos recordos das persoas que poden compartir con outros. Vemos, por exemplo, cando imos na anterior diapositiva, que son o grupo de lectura en voz alta, está por aquí a miña compañeira que leva esta actividade, Maru, e contábame que cando foron ao Museo do Pobo Galego
que a guía, moi inteligentemente, calou porque as señoras que iban no grupo de lectura en voz alta sabían máis que ela en relación, por exemplo, ás artes de pesca, porque eran cousas que elas habían coñecido de nenas, non? Ben, pois todos estes saberes que estas persoas teñen son moi aproveitables e é importante poñelos en riba da mesa. Son visitas de ida e vuelta, vamos aos centros, pero tamén eles veñen na biblioteca, e na biblioteca ensinámosles cómic, libros de lectura fácil, libros de letra grande, audiolibros, etc. O humor é moi importante sempre, o humor en todos os casos, con todo tipo de colectivos, pasar, que sean sesións moi dinámicas, que pasen dunha cousa a outra, e nunca pensar que un texto, aínda que sexa un pouquiño máis difícil, vai servir ou non, ou pode que non sirva, non? Sempre sirve, a lectura en voz alta serve sempre. O trastorno do espectro autista xa sabedes que é un trastorno do neurodesenvolvemento. Está caracterizado por déficits na comunicación, na interacción social, e ten uns patróns de conduta e intereses e actividades limitados e repetitivos. E isto, para as entidades que traballan coas persoas con autismo, é un problema grande, porque pensan que na biblioteca, cando poidan vir estes nenos, van ter uns patróns de comportamento que non van ser aceptados nin polo personal, nin polo resto de usuarios. Entón, é importante transmitir que non importa, non pasa nada, que les poden vir, e que un espazo normalizado como é a biblioteca pode ser compartido por todo tipo de persoas, independentemente das cousas que cada un de nos teñamos. Simplemente este feito para as entidades coas que traballamos, que, por exemplo, as PANAES, etc., que son entidades que traballan con nenos do espectro autista, xa foi como, vaya descubrimento, non? Que a posibilidade de poder vir á biblioteca, compartir con outros nenos, e poder estar un rato, e abrir as familias un oco pequeño, para que os nenos vayan e poidan ler ou ver libros ou xogos, xa é, de todas formas, como ben sabedes, os sistemas aumentativos e alternativos da comunicación está definido por Arasac, que é o portal aragonés da comunicación aumentativa e alternativa, como formas de expresión distintas ao linguaxe falado, que teñen como obxectivo aumentar ou compensar as dificultades de comunicación e linguaxe de moitas persoas con discapacidade. Os pictogramas favorecen a comprensión porque permanecen no tempo. Este portal está fenomenal porque, como quizáis saberedes, podedes traducir unha frase ou unha palabra a pictograma. Fas a búsqueda e podes traducir o que ti queiras. A sinalización, por exemplo, que nos utilizamos na biblioteca, está sacada tamén deste portal, que fan moitísimas cousas moi interesantes. Tamén favorecen a comprensión porque representan os términos de todas as actividades da vida cotiá e clarifican o que queremos dicir. Ben, destacan o que é máis relevante da mensaxe. Non sei se... Sí. Pero tamén sirven outras cousas. Por exemplo, nós tiñamos na biblioteca estes 3 libros, hai máis, pero, El cuadrado de Mondrian quiere ser cíclope, Las ciudades de colores, e este outro libro, Barrios de colores. Son libros visualmente moi impactantes, por exemplo, tamén como puede ser El monstruo rosa o Por favor, señor panda. Libros que ya tenemos en las bibliotecas. E que fixemos? Pois traspasarlos pasarlos a imaxes con cartón pluma, con fieltro, da igual, o que irades. E levamos as entidades ou, cando veñen elas, contamos os contos con estes apoios visuais. E funcionan realmente moi ben.
De feito, por exemplo, esa diapositiva que vedes arriba á dereita é a Fundación Azcor, que ven na biblioteca habitualmente, que é unha entidade que traballa con persoas con síndrome de Down. Quixeron eles tamén facer contar o conto, ese conto con eses apoios visuais ao resto de usuarios e ao resto de persoas da Fundación, da asociación. E, bueno, o fixeron na biblioteca. Bueno, como digo, funciona moi ben. Esta é un pouco a señalización que temos nós nese centro que temos, destinado a todas as dificultades que teñen que ver coa lectura e o acceso á lectura. Debo dicir que hai diversos apartados dentro deste centro de interese. Contados, as persoas contan como se sinten frente ás súas propias discapacidades. Hai libros de letra fiada para aprender a ler, libros en letras mayúsculas, hai libros para persoas xordas, para persoas cegas, libros con pictogramas, etc. E debo dicir que o centro de interese cunha maior rotación dentro da biblioteca, porque hai moitas familias e moitos mestres que se achegan á biblioteca e preguntan precisamente polo contido deste centro de interese. E tamén os nenos os collen, porque claro, os nenos non saben que os nenos o collen dun xeito moi natural. Libros de pictogramas. A ver, unha das obxectivos que eu me puxen cando pensei nesta charla era non facer un percorrido polas editoriais, todas as editoriais que poden traballar en relación a estes temas, principalmente porque me parecía moi aburrido, e se me iba a aburrir eu, pois pensaba que aburriríades tamén vos. Entón, pensei o contrario, vou centrarme nos colectivos e que tipo de recursos precisan. Pero claro, o tema dos pictogramas había que traelo como igual a alguna outra cousa. De todos os xeitos, nos estamos construindo en Simbalú, que non sei se coñecedes, pero é unha plataforma na que ti podes ver nun escritorio moitos recursos, moitas casillas, digamos, mediante as cales acceder a recursos moi variados. Bueno, deixarei para na presentación, e ali veredes moitas editoriais que traballan libros, por exemplo, en lectura fácil, todos os documentos da IFLA, porque ás veces tens que ir, como eu pasei xa o traballo de ver todos os documentos que a IFLA publicou relacionados con estes temas dos que estamos a falar, outros moitos recursos están aí já recollidos. Entón, bueno, para se alguén ten interese, pois que directamente nese escritorio poderedes acceder. Ben, estes son libros de información, porque, como sempre, non estamos a falar únicamente, non sei canto tempo. Canto? 5 minutos? Vou máis rápido. Bueno, os libros de pictogramas, como estas coleccións, un recurso como esta é unha páxina web de aprendices visuales que tamén dá formación. Temos programas de alfabetización de adultos, por unha parte a persoas que deixaron a escola na súa infancia, que son normalmente maiores, pero tamén persoas perceptoras da Risga. A Risga é, para os que non sodes daqui, a Renta de Inserción Sociolaboral Galega. Entón, precisanse contidos educativos e culturais e diferentes niveis. Estos serían un pouco os materiais que utilizamos con eles, materiais de lectoescritura, libros para ver, para escoitar, lectura fácil. Despois, se pasamos ás persoas con discapacidade intelectual, temos desde os que precisan apoios para o uso dos recursos da biblioteca, e para iso desenvolvimos xunto con Aspronaga, que foi os que viñeron á biblioteca, despois dunha relación longa, Aspronaga colaboramos con Aspronaga para o desenvolvemento de videotutoriais nos que as persoas con discapacidade intelectual poden acceder aos distintos recursos e servizos da biblioteca. As persoas con síndrome de Down
por exemplo, teñen unha boa memoria secuencial, o que lles permite seguir as pautas de accións concretas, por exemplo. Para facer o carné de socio da biblioteca, diríxete ao mostrador mediante o código QR, diríxete ao mostrador, fala co bibliotecario, son accións secuenciadas que a persoa pode seguir. Fallan a memoria a curto prazo e a memoria ao longo prazo, están afectadas, no caso das persoas, por exemplo, con síndrome de Down, e por esa razón teñen tantos problemas para comprender os textos e para lembrarlos. Pero que desde os que necesitan eses apoios tan próximos até os que teñen uns intereses moi diversos en relación á lectura. No que ten que ver coa lectura coas persoas con discapacidade, concretamente con síndrome de Down, hai estudios que din que son persoas que poden mellorar, poden comenzar, e de feito comenzan, é bo que comecen cos materiais de lectura fácil, pero poden mellorar ao longo da súa vida, e os materiais de lectura fácil podenselles quedar moi curtos. Entón, o resto dos recursos que temos na biblioteca sirven ben. Por exemplo, nós temos un usuario que é capaz de identificar absolutamente todas as setas que hai no país, no seu nome común, no seu nome latín, donde se dan, se son ou non comestibles. Dime despois, pero é que coas serpentes tamén o sei. Bueno, entón, quero dicir, non podemos ter unha única visión do que son as persoas con discapacidade, que eso, desde chego aquí e pérdome, que podo facer, até, non, eu teño intereses lectores. Por iso é importante falar con eles, por iso é moi importante preguntarlles. As persoas xordas influen, é que hai moitísimas variables que influen na comprensión lectora das persoas xordas. A idade de inicio da sordera, o grado de perda da audición, o tipo de lesión, e despois os estímulos que recibira da familia, da escola ou da sociedade. Hai páxinas web como esta da Fundación CNSE con moitísimos recursos. Como vedes, non son libros de literatura, de ficción, tamén son manuais para elaborar o meu blog, que teño que facer cando vou ao médico, ou aprende a crear unha páxina web, ou quero saber cousas sobre o alcohol ou as drogas. Tamén hai contos e información en linguaxe de signos. A Biblioteca Virtual Miguel de Cervantes tamén os ten. Hai libros de mis primeros signos. Despois está, por exemplo, tamén o Centro de Normalización Lingüística da Lengua de Signos Española, porque, como sabedes, non, como dicía antes Susana, non falamos todos, bueno, non falan todos, eu non falo a mesma lingua de signos. E despois tamén están os libros para invidentes. Están, bueno, o braille, que é o máis coñecido de todos, e despois hai algunhas coleccións que poden ser interesantes. Por exemplo, esta colección Naturalia, que utiliza a técnica de gofrado, e tamén é unha técnica de relieve polo papel, pero que tamén utiliza a tinta, co cal pódese ler por persoas tanto con discapacidade visual como a non. Logo están os libros de braille, estes son dous da nosa colección, El canto de las ballenas, que xa seguro que todos coñecedes, e outro é un conto tradicional, El sastrecillo valiente. E despois están este tipo de libros tridimensionais, que son libros que moitas veces xa temos na biblioteca, bueno, pois poden servir para nenos que teñen dificultades de visión, e sobre todo tamén os audiolibros. Tamén hai unha tendencia agora a utilizar as impresoras en 3D, sexa, por exemplo, para facer algo moi personalizado dun papá ou unha mamá que quere facer un conto adaptado ao seu neno, ou tamén se pode facer dun xeito máis profesional. Ben, estes serían un pouco os recursos que temos ao noso alcance. E hai dous que seguramente repetimos en varias ocasións. Un deles é a lectura en voz alta, que, como recoñece a IFLA, especialmente beneficiosa para as persoas con demencia, porque lembran cousas do pasado, porque o libro nos axuda a poñer en palabras, ás veces, cousas que non somos quen de dicir de outro xeito,
e porque compartimos a lectura co cal facilitamos que as persoas poidan falar. E despois estaría todo o que ten que ver coa lectura fácil. Bueno, deberíamos de ter todos libros de lectura fácil nas bibliotecas. Supoño que coñecedes as pautas de lectura fácil da IFLA, senón tamén están recollidos neste escritorio do que eu falaba antes. Sabedes que hai que presentar os textos, hai como, por unha parte afecta ao contido, pero tamén afecta a forma dos libros, non? Isto está collido directamente da página web da Asociación de Lectura Fácil, que fai cousas interesantísimas e que, bueno, tanto en formación, bueno, agora o veremos, e as pautas o que dine que as imaxes deben ser descritivas e que deben ser ter unha correspondencia co texto, que os textos non están xustificados, o sea, non empiezan e acaban todos da mesma forma, que é mellor que haxa unha frase por liña, que non haxa metáforas, etcétera, etcétera. Vedes aquí escritura concreta, un único fío, acción directa, etcétera. Bueno, non vou pasar porque estas son pautas que... A mí gustame esta frase da IFLA. Algunhas persoas cunha discapacidade moderada poden tamén aprender a ler textos curtos de lectura fácil. Os que teñen unha discapacidade intelectual cognitiva profunda non poden ler por si mesmos, pero poden gozar con alguén que lea para eles. E que as diferenzas, necesidades e capacidades individuais son máis importantes que o coeficiente intelectual. Aquí teño tamén todos os collín da página web todas as cousas que fai a Asociación de Lectura Fácil, que da aí. Lembrade que non son únicamente libros de literatura ou ficción, que as persoas con problemas de comprensión precisan tamén libros de información, recetas, como xestiono o meu diñeiro ou como resolvo os conflictos. Ben, frente aos desafíos constantes para as bibliotecas públicas, os dereitos de todas as persoas a ter acceso á lectura, os espazos culturais e os recursos públicos, todas as axudas das que podemos falar, o traballo en rede coas entidades, a suma de vontades e coñecementos e punto de vista e a formación das plantillas, sempre fundamental. E sempre podemos chegar a donde queramos chegar, estar dispostos a aprender de todo tipo de persoas. Trouxen aquí da Fundación Orange, que tiene un apartado na súa página web, son esta e outra máis, e xa acabo, na que as familias envían anécdotas dos nenos con autismo e despois uns dibuixantes o pasan a viñeta. Aquí di: mi hijo Héctor, con autismo de alto funcionamiento, es capaz de alegrarte el día en cualquier momento, sobre todo desde que practica su dominio del doble sentido, como el otro día llegando al hospital. Mira esa ambulancia, mamá, pone suma 112. Podría poner directamente 4, ¿no? Sería moitísimo máis curto. E despois está outra, como esta mamá se adapta e aprende da súa filla cousas que seguramente non sabía que podía aprender. Mi hija a veces se queda mirando a nada en particular y se ríe, y se ríe, y se ríe. Y yo no sé de qué. Deduzco que puede ver millones de partículas danzando en el aire por cómo mueve sus manos. Ahora juego con ella a ver volar el polvo o las gotas de lluvia cayendo sobre el cristal. Ella me enseña a ver más allá. Bueno, pues hasta aquí. Espero que todos sigamos aprendiendo. Gracias.